O vindeiro mércores, día 1 de novembro, chegarán a Sanxenxo 157 dos 350 migrantes procedentes de Canarias. No Concello reiteran a súa preocupación ante a falta de información por parte do Goberno Central. Entenden que o mínimo que se pode facer nun caso como este é dar conta de como vai ser o proceso de acollida. Estamos falando de 350 persoas, que son persoas que van a vir ao noso Concello e que, bueno, o mínimo que pedimos é información para saber, porque está claro que dentro da axuda humanitaria o Concello de Sanxenxo está aberto a colaborar, non? Pero sabendo as condicións e as maneiras e como. O que preocupa aquí é como se vai xestionar sobre o terreo esta situación co obxectivo, dinden do Concello, de poder colaborar e tamén ofrecer información á veciñanza. Sobre este asunto tamén se pronunciou esta mañá o alcalde de Vilagarcía. O tamén presidente da FEGAM ve lóxico que se escollese Sanxenxo para acoller os 350 migrantes pola gran cantidade de prazas hoteleiras das que dispón. Coñezo ben a Sanxenxo porque coñezo ben tamén a súa situación, o sea, non me fai falla falar co alcalde tampouco de Sanxenxo para saber pois que o criterio evidentemente que a potencialidade de prazas hoteleiras que pode ter, pisos turísticos que pode ter o Concello de Sanxenxo, pois faino candidato idóneo para poder utilizalos. Alberto Varela di que se trata dunha cuestión de solidaridade. Ademais, nas últimas horas puxo a disposición do Goberno Central os recursos de Vilagarcía e da FEGAM. Dende logo puxen a disposición tamén os recursos da nosa cidade. E se necesario tamén puxen os recursos da Federación, como fixemos en outras ocasións, a última en Ucraína, para tratar de coordinar e pedir aos concellos, que seguro que vai haber moitos concellos galegos e moitos alcaldes e alcaldesas que queran implicarse nesta situación de emerxencia e poñer os recursos cada un según a súa disponibilidade. E pediu o conxunto dos concellos galegos dar un paso á fronte ante esta crise humanitaria do mesmo xeito que se fixo cos refuxiados ucraínos.